Sí, empecé con 7 anos no colexio, ese mismo ano quedei campeona de Ferrol, porque eu son de Ferrol, de prebenxamines, e a partir de aí, pois, tive unha carreira bastante exitosa a nivel galego, incluso nacional, porque, bueno, gañei o campeonato galego absoluto femenino no ano 93, e despois, cando fui para a universidade, deixeino. Despois a vida levoume por outros camiños e nada, casualidades do destino, hai 4 anos volvín, en principio para dar solamente clases aos pequenos, despois saquei o título de árbitro e este ano xoguei, ano pasado, en setembro, o Campeonato de España inclusivo, porque son minusválida, e acadei o segundo posto femenino. Situación así similar a túa, digo, é habitual que haxa xente que comence tan nova, que gañe, que o deixe moitos anos e que volva? Hai moitos xadrecistas que o deixamos durante un tempo e a maioría sempre volvemos, con maior ou menor intensidade, pero sí que solemos volver e sí que é habitual deixalo, sí. Quizás no teu caso foron moitos anos, non? Sen xogar polo menos en torneos. Non, sin tocar un tabuleiro, nada de nada. E nada, de repente volvín e aquí estou moi feliz. De feito, o que sinto é que voltei ao lugar onde nunca tiven que haber marchado. E ademais agora compatibilizando, por lo que me comentas, tanto xogar como con arbitrar. Sí, ademais dedícome profesionalmente ao xadrez, quero decir, eu vivo da docencia, damos clases nos coles e son unha empregada máis a xornada completa. Bueno, está piques de rematar este torneo de hoxe, quedan poucas partidas e xa, cal é a valoración que podemos facer? Bueno, Culleredo sempre é positiva. A verdad que eu, cando me invitan a vir aquí a arbitrar con eles, hai un ambiente tan san, tan bonito, é algo especial. Para min é algo extraordinario, de verdade, Sí. Ademais, en esta ocasión, con cambio de ubicación, porque habitualmente era en Vilaboa, hoxe estrean estas instalacións e que imagino que é moi positivo tamén. Sí, o valoramos moi positivo. A verdade é que estamos moi cómodos, temos a cafetería pegada, moi boa atención, está todo moi limpo. A verdade é que matounos onte un pouco a calor, porque foi insufrible, pero penso que en todas partes, pero polo demais, unha valoración de 10 sobre 10. Sí, quizás agora que xa chega o verán pode ser un hándicap, non? Sobre todo para que acudan máis xogadores, sobre todo de fora, en un fin de semana que moita xente pensa que casi é mellor ir a disfrutar da playa, non? O do campo, non? Os que temos este vicio na vena sacrificamos todo por vir a xogar, a arbitrar ou simplemente estar. É unha forma de vivir, realmente somos unha gran familia, unha pequena gran familia. Ainda que xa que pasar un pouquiño de calor, non? É o que faga falta. Bueno, pois moitísimas gracias por atendernos e parabéns tamén por toda a túa labor e por teus éxitos e que te vexamos máis veces aquí. Grazas a vos por contar coa miña opinión. Gracias. Saúdo.